As cores dende o salón. Din que o mundo non ten cores, que as que vemos imaxinámolas nós. Como pode ser isto? Ímoscho explicar. Vemos en cores grazas á luz, a natural, o sol e a artificial a das bombillas. Esta luz bate nos obxectos. O que fai que as poidamos ver. Cantas cores? O igual que as persoas, agrúpanse en familias. A primeira familia é a das cores primarias, azul, amarelo e vermello, que á súa vez, ao mesturarse, dan lugar ás secundarias, a súa segunda familia, verde, violeta e laranxa. Todas xuntas forman o círculo cromático, a gran vila das cores. Algunhas delas vémolas cando vai frío, no inverno, mentras que outras deixanse ver coa calor, no verán. Cada unha destas cores fainos rir dunha maneira diferente. Queredes saber como? A azul é a cor da tristeza, pero daquela na que choramos coa risa. A amarela é a da felicidade, a de rir a escachar, de non parar ata que nos doi a barriga. A vermella é a cor do perigo. Coidado, hai risco de morrer de risa. A verde é a cor dos sorrisos que botamos cando nos deitamos na herba e nos fai cóxegas. A laranxa é unha cor optimista. Todos os días deberíamos rir en laranxa. E a violeta é a cor na que rimos as mulleres. Pero... que pasa cando rin todas xuntas? E ti, en que corris?